cuestiona e, por lo tanto, a proposta era retirar, non debería ter maior repercusión porque se deu conta na anterior. Vale? Por lo tanto, dito isto, no punto 1 traemos a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se ten algo que comentar, pois, nada, queda aprobada por unanimidade. Sí, bueno, foi esta muller, tanto... Bueno, normalmente... Bueno, porque... Sí. Pero votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Ben, no punto 2, teremos a toma en razón do pase da situación de non escrito do concelleiro José Antonio Camaño Lestón, do Resto de Conta, como é sabedes lugar a debate, por lo tanto, listo. Ben, punto 3, mencionamos que foi retirado, mantendo a mesma secuencia que vimos na orde do día, pero no punto 3 se retira. Vale, no punto 4 está tanto 4 como 5, pero bueno, tanto polo 4, está contemplado en dúas partes. A ratificación de inclusión, que no seu caso, experimenta a aprobación da proposta da alcaldía relativa á disolución do grupo municipal. Explico. A ratificación de inclusión é dado porque non fomos, o sea, non dou tempo a incluir unha comisión informativa, por lo tanto, vamos proceder primeiramente a facer a votación para incluir un punto de OSE e, por lo tanto, despois, se se vota a favor, que entende-se que debía de ser así, polo que nos informamos, trataríamos a proposta. Vale? Por lo tanto, en primeiro lugar, vamos a ratificar a inclusión, a votación. Por lo tanto, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, agora pasamos logo á proposta. Dentro da proposta, temos varias partes. Voume ceñir a proposta no apartado primeiro, fala de que o Pleno da Corporación toma conhecimento da disolución do grupo mixto, sin máis, é automático, e, por segundo lugar, deixar a partir da adopción deste presente acordo no relativo á extinción do grupo mixto sen efecto as asignacións económicas aprobadas mediante acordo plenario con data 24 de 7 de 2023, así como calquera recursos materiais e persoais postos a disposición deste. Tamén no terceiro indícase notificar o presente acordo aos integrantes do grupo mixto municipal. Eu, se queren facer algún tipo de comentario... Sí, bueno, posto que hai unha proposta que se debate, efectivamente é o normal, toda vez que bueno, pois, a expulsión do concelleiro Todo Camaño no grupo socialista, por caso se presentou o Partido Socialista, se presentou as eleccións, e o local, posteriormente, pasou a formar parte do grupo mixto, toda vez que esa expulsión é firme, tal como establecía o informe da señora secretaria, a actual secretaria, bueno, pues, só cabe que pase a considerarse a partir deste momento non escrito, tal ten as implicacións bueno, pues, non relevantes, e agardamos que bueno, pues, non só quede as implicacións en esta proposta, que é a que pasa a ser non escrito, por tanto non forma parte de ningún grupo, senón que tamén, bueno, pues, tal como reza o informe da señora secretaria, se xa expulsado do goberno ou, se se quer, se xa retiradas por parte do alcalde as competencias que ten delegadas neste momento e, por tanto, tamén por dereitos económicos inherentes destas competencias delegadas. Ben, bueno, hoxe sumamos unha páxina máis á farsa que iniciaron cando decidiron levar adiante unha moción de censura co fin de satisfacer os seus intereses persoais e electoralistas. Unhas accións que foron marcadas polos intereses, os egos e o medo aos malos resultados electorais e que hoxe reciben unha clara resposta. Que o concelleiro Antonio Camaño, logo de confirmarse a súa condición de tránfuga, sería expulsado do PSOE, pasando a non escritos, era algo evidentemente inevitable. Así o advertimos durante os eventos de febreiro e a Secretaría Municipal emitiu un contundente informe uns días antes de celebrarse a moción, onde me gustaría dar lectura breve
a dúas cuestións que apunta na conclusión. De conformidade coa interpretación jurisprudencial do Tribunal Supremo, co principio disuasorio que inspira o artigo 73 e co compromiso asumido polos partidos políticos no marco do pacto antitransfugismo, o concelleiro don José Antonio Camaño non pode ser designado tenente de alcalde, membro da Xunta de Goberno Local, da Xunta de Voceiros, nin concelleiro delegado, nin percibir retribución por dedicacións exclusivas ou parciais. O seu pase, a condición de membro non adscrito, implicaría que únicamente ostentaría os dereitos inherentes ao núcleo esencial da función representativa, isto é, a participación en plenos con voz de voto, exercer funcións de control político, presentar mocións, emendas, votos particulares, rogos e preguntas, dereito a información e ostentar honras e tratamentos propios de todo o concelleiro. Polo tanto, isto indica que o que se trae hoxe aquí a pleno é o paso previo para que mañá o alcalde, Fran Calo, cese do goberno ao concelleiro tránsfuga e lle retire competencias e retribucións económicas. Non nos confundamos. O concelleiro Antonio Camaño ten unha parte importante de responsabilidade no que lle aconteceu a este concello. Pero non podemos esquecer que non hai seducido sen seductor ou vendido sen comprador. A última responsabilidade de facer o que fixeron é do señor Calo e do seu grupo, que non se nos esqueza. Justamente por iso tamén será responsabilidade súa o que fagan a partir de mañá. As indicacións de procedimento legal son claras e vostedes verán o que fan. Nada máis. Bueno, moitas gracias. Resumidas contas, o punto que traíamos a disolución do grupo mixto, non teño nada que aportar estes comentarios que acabamos de facer, porque trátase de disolver o grupo mixto. Sin máis, se queren facer algún tipo de comentario adicional, pois logo procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, seguinte punto, seguindo na estrutura do anterior, o punto 5, que é a ratificación da inclusión, primeiro votaremos, no mesmo sentido, por non haber incluído nas comisións informativas por non dar tempo. E, posteriormente, pasaremos á aprobación da proposta de alcaldía relativa á modificación da composición das comisións informativas. Por lo tanto, xa digo, vamos a abrir a votación en primeiro lugar para ratificar a inclusión no punto, se se partirá, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Ben, a proposta que se trae, por lo tanto, neste punto, unha vez incluído na orden do día, de forma definitiva, é que as comisións estarán integradas por cada seus 7 membros, dos que, en virtude do principio de representación proporcional, que corresponden 3 escaños ao Grupo do Partido Popular, 2 escaños ao Grupo de Compromiso Outes, 1 ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego e 1 ao Concelleiro non adscrito. O resto de elementos, número de denominación e periodicidade das sesións manténse en idénticos términos que no recollido no acordo plenario da creación do 24/7 do ano 2023. Ten a palabra... Pois procedemos, por lo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado os votos do Grupo Popular. Ben. Seguinte punto da orde do día, o punto 6, expediente 991/2025, proposta de alcaldía para a aprobación da solicitud de participación na primeira fase do POS adicional 4/2025. Ben, este punto é relativo, como se dixen, ao POS adicional 4/2025, no que o Concello de Outes se corresponde a cantidade de máis de 231.000 euros. Nesta ocasión, según as bases que o regulan, repódese a posibilidade de solicitar en dúas fases. Na primeira fase, unha das opcións é destinalo de fondos para o gasto corrente. E unha segunda fase incluíase o financiamento de investimentos financieramente sostibles, vulgarmente obras. Na primeira fase, o que propón o Goberno é destinar parte do POS adicional 4/2025 ao gasto corrente e reservar outra parte para financiar
Obras que son necesarias no Concello. A proposta que traemos ao Pleno é destinar 150.000 euros destes fondos a gastos correntes e reservar uns 81.278,08 na segunda fase do plan de obras. Ten a palabra o Concello de Compromiso Outros. Sí, bueno, de xeito breve, sempre unha nova positiva que a Deputación conte ou achegue, pois neste caso máis de 230.000 euros adicionais que xa chegou a través do POS 2025 ao noso Concello. Bueno, simplemente salientar pues, un par de datos, ¿no? O de cuestións que sí que nos chaman a atención, sobre todo porque vostedes pues, ten dito por activa por pasiva que dedicar pues, os recursos do POS a gasto corrente pues, implicaba que non se podían desenvolver actuacións como vostede dixo vulgarmente, obras, bueno, vemos que vostedes fan exactamente o mesmo, teno dito en todo momento, non? Bueno, considerando que xa o por 2025 chegou máis de 700.000 euros a gasto corrente deste Concello, non? Bueno, eso por unha banda, en segundo lugar tamén, bueno, outra cuestión que vostedes nos achacaban moitas veces de que sempre esperábamos o último día, bueno, mañá é o último día para aprobar este punto, se non me equivoco, a acordo circular da Deputación, bueno, pois tamén é outra cuestión a ter en conta. En terceiro lugar, bueno, pois non sei, case preguntar, non sei, vostedes podían dedicar agora unha parte á reducción da débeda, a reducción da débeda que ten o Concello da Deputación, que se non me equivoco, bueno, pois, nestes momentos a débeda viva, non sei se está nos 500.000 euros, pode ser, ou un poquinho máis, non estou agora non sei cal é o motivo polo cal non o fixeron, pero bueno, recorden que se non é dedicado agora, pois terán que dedicar ou retraeránnos eses recursos no próximo POS, non? Por 2026. E pouco máis, entendo que vostedes están traballando agora na relación dos proxectos para a seguinte fase, bueno, pues, cando tiramos eses proxectos valorarémonos, e nada máis, por o momento nada máis. Moitas gracias, que ha falado o Concello de Nega. Hola, boas noites. Pois sí, a verdade é que o cambio de goberno pues, non implica que non se jan medrando as ervas, nin que non rompan as tuberías, nin que o POS non se invista tamén en gasto corrente ou que cheguen a última hora as cousas para aprobar. Entón, todas esas críticas que se lle facían ao anterior goberno, pois agora temos que asumir que son cuestións de xestión, como indicábamos cando nos estábamos gobernando. Sin duda, hai que congratularse de que a Deputación da Coruña, gobernada por o BNG e o PSOE, sin tránsfugas neste caso, pois se destina aos concellos unha cuantiosa cantidade no seu orzamento, 116 millóns de euros anuais para financiar os concellos. Moitas veces financiamentos que lle corresponderían á Xunta e que teñen que ser con orzamentos da Deputación co que os concellos sufraguen esos gastos, non? Xa levamos un POS este ano de 904.000 euros, un pouco máis, un POS social que atendeu tamén a todo o que significa o SAF e o apoio a servicios sociais do Concello de 73.508 euros e agora un POS adicional de 230.000 euros. E, sobre todo, hai que ver cal é a diferencia coa xestión dos orzamentos que fai a Xunta, que agora mesmo acaba de sacar a súa previsión de orzamentos por ano 2026 e este Concello de Outes para investimentos destinalle 0 euros. Por lo tanto, creo que aquí o que queda claro é a maneira diferente que ten diferentes partidos políticos de xestionar os fondos e de facer un reparto equitativo ou a dedo, según que o goberno. Moitas gracias. Bueno, exactamente non. O reparto, a diferencia que temos desta proposta que tenemos ao pleno coa última que trouxeron vostedes,
é que vostedes dedicaron 100% do plan de obras de servicios a gasto corrente, eses máis de 700.000 euros. Nós, neste caso, imos destinar na primeira fase un 65% e na segunda fase un 35%. Desde logo, consideramos adecuado este planxamento, é necesario para os vecinos e é o que queremos levar aquí. Bueno, un matiz, nós efectivamente dedicamos o ordinario estes 700.000 euros a gasto corrente e xa propusemos naquele plan complementario máis de 250.000 euros, perto de 300.000 para obras que, ademais, ainda que vostedes despois fixeran unha leve modificación ou como lle queren chamar, pero vanse facer, por tanto, reservamos unha cantidade tamén para obras, non só para gasto corrente, simplemente un apunte, unha corrección, porque iso, en calquer caso, pois entón vostedes non están facendo nada diferente, están facendo prácticamente o mesmo. Moitas gracias. Ten a palabra a consejera de PNG. E está ben. Dedicar a gasto corrente son gastos do Concello que son igualmente necesarios para o correcto funcionamento do Concello. Non pasa nada por dedicar a gasto corrente, só decíamos cando gobernábamos. E, ademais, eses fondos que non se gastan en facturas podense gastar en facer obras porque as tramitacións son máis rápidas e se fan desde o Concello que se fan a través do POS. Por lo tanto, non hai ningún problema. Pasa que non podemos criticar unha cousa cando non gobernamos e depois facela cando gobernamos. Non vemos cal é. Non está mal, está ben, non se mode apoiar. Moitas gracias. Bueno, pois pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. E abstencións. Ben, pasamos, polo tanto, ao punto número 7, o expediente 366/2025, que vai expoñer a concelleira de Facenda, doña Beatriz Molinos. Moi boas tardes. Esta proposta que hoxe trae o Goberno Municipal a este pleno para o seu debate e aprobación, que é o incremento das cantidades globais en gratificacións e productividades, trátase de incrementar estas cantidades, como decía antes, de gratificacións e productividade para traballadores do Concello, que teñen como fin a retribución de labores feitas por relleves excedendo o seu rendemento habitual ou realizadas fora da súa xornada laboral. Como todos vostedes saben, este incremento debe de ser aprobado polo Pleno da Corporación, polo que a proposta do Goberno consiste en proceder ao incremento desas cantidades nos termos que se recollen na documentación asociada a este expediente, en la que figura todo o relacionado con esta proposta e que vostedes tiveron a disposición para o seu estudo, polo que de momento non temos nada máis que decir. Moitas gracias. Ten a palabra o Ciro Compromiso. Sí, previamente unha cuestión de forma de intendencia que igual o secretario nos pode contestar, temos dúbidas, non? Porque neste momento falta un concelleiro e hai este acordo máis os que van o seguinte, precisa de maioría absoluta dos presentes ou maioría absoluta do pleno. É unha cuestión, o feito de que nestes momentos falta un concelleiro, bueno, pois, que implicacións ten? Que implicacións ten en canto á aprobación dos puntos? Isto é unha modificación orzamentaria, simplemente require maioría sempre. Vale. Esa é unha dúbida que tiña. Entendo que o seguinte punto tamén o é. Ben, dito isto é aclarado, posto que, bueno, non tíamos claro tamén se hai un voto de calidade, un señor alcalde, cosas así. Vale, perfecto. Unha vez aclarado isto, bueno, entendemos que as gratificacións, as productividades, os traballadores que fan traballos ou adicionais ou horas extras ou
razonables. Evidentemente, pois ás veces cando se fai unha previsión orzamentaria non chega. Bueno, non diremos que non hai cargos para pagar, que como dixeron ustedes no seu momento cando se chegou para pagar as gratificacións que se debía, posto que non había ainda orzamento aprobado, e efectivamente tiña que haber unha partida concreta, porque así non lo exixían dende a intervención para poder proceder a pagar determinadas cantidades que son concepto de gratificación para os funcionarios. Se non é normal, ten que haber unha partida distinta, non? Bueno, ten solución, evidentemente, como estamos solucionando neste momento, e nós, claro, pois entendemos que as persoas que fan as horas extraordinarias, pois hai que pagar. Moitas gracias. Dá a palabra ao Ciro de Valera. Ben, bueno, de Valera, evidentemente, entendemos que os traballadores teñen dereito e ten que o Concello proceder coa honra de pagar aos traballadores polo seu traballo, polas súas horas extras e polo seu esforzo a maiores que fan para sacar adiante as cuestións do noso Concello. E neste sentido, bueno, o que se trae aquí é un incremento de máis de 20.000 euros nestas partidas de gratificacións e productividades. Poderemos facer, como facíamos cando estaba na oposición, que cada paso que daba o goberno de xestión era unha falta de previsión, de control financeiro, unha falta, un descontrol, unha desgobernanza, pero a realidade é que, efectivamente, isto é unha cuestión do día a día do Concello e que moitas veces hai cuestións imprevistas que non se poden ter en conta sempre cando se adaptan os orzamentos, porque senón poderemos aplicar a súa brocha e dicir que os seus orzamentos son papel mollado, cando sabemos que a realidade é distinta. En fin, nada máis que dicir. Moitas gracias. Queren añadir algo máis? Procedemos, por tanto, a votación. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado cos votos do Partido Popular de Valera, as abstencións de Compromisos. Ben, seguinte punto, punto número 8, é o expediente 990/2025, que tamén vai defender a voceira de Facenda, Beatriz Molinos. Ben, pois a proposta que se trae neste punto é a aprobación dunha modificación de crédito na modalidade de transferencia de crédito entre distintas áreas de gasto, circunstancia que fai que esta operación deba ser aprobada en pleno. Trátase de un traspaso de 100.000 euros de aplicacións de gasto que presentan crédito suficiente a outras aplicacións que precisan dun incremento de crédito para poder facer fronte ás obrigas sociales. O mesmo que no punto anterior, tiveron vostedes a disposición toda a documentación relativa a este expediente para poder facer o análisis ou estudio da mesma, entón, o lo de agora non temos nada máis que decir. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Concello de Compromisos. Bueno, de novo, entendemos que ao longo do exercicio orzamentario, como tamén xa defendemos nos seus momentos, se producen disparidades entre o previsto e o realmente executado, o que se prevé executar. É normal que en determinado momento se proceda a realizar transferencias de crédito entre partidas. É certo que igual unha explicación un poquinho máis en detalle de cales son as partidas e por que se incrementan e cales son as que se reducen, que están aquí detalladas, pero as razóns polas cales se producen estes cambios non sobraba, a verdade é que non sobraba, non? Por dito isto, despois indicaremos o sentido do noso voto. Gracias. Moitas gracias. Temos a palabra ao Concello de Valera. Ben, bueno, evidentemente, como viñamos comentado nos puntos anteriores, efectivamente, chegados a estas alturas do ano, as cuestións da xestión e o decorrido normal do exercicio económico vixente, vémonos abocados a facer certas modificacións alá onde fora necesario ou onde o goberno
de turno considera que é prioritario. A verdade é que me perdeu un pouco escueta para que non están acostumados, ademais, a Concelleira de Facenda, a explicación. Penso que podría terse desenvolto un poquinho máis, e sumo o que comentaba o voceiro de Compromiso, porque, efectivamente, me podía comentar nas que reducen crédito, que a mí, por exemplo, no programa 161 maquinaria e instalacións técnicas, no 171 outras inversións, reposición de infraestructuras, onde restan 50.000 euros entre as dúas. E despois tamén o que me chama a atención, porque, bueno, deben de estar moi ben, vostedes reducen 20.000 euros na partida de camiños veciñais e outras inversións e reposición de infraestructura. Podían explicar se les parecía que, bueno, que o que está, pois que se achega para este ano. E, bueno, despois vostedes aumentan, nomeadamente, en actividades culturais e deportivas, 4.000 euros, en arrendamento mobiliario de enseres de festas, 338, 20.000 euros, se non me equivoco, e tamén en produtos alimenticios de festas, actividades culturais e deportivas, de festas tamén, instalacións deportivas tamén aumentan por aquí. Bueno, podía explicar un pouquinho, desenvolverse un pouquinho máis, se lle parece. Moitas gracias. Está a palabra ao señor Partido Popular. A explicación de as partidas que ceden crédito e as partidas que reciben crédito está, como dixen antes, perfectamente explicada na documentación a que tuveron acceso e que vostede acaba de ler, por lo tanto non creo que sea necesario que a volva a repetir esa. Moitas gracias. A palabra ao voceiro de Compromiso López. Queren facer algún comentario? O voceiro de Benená. Non queren facer ningún comentario. Pues vamos, por lo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobados os votos a favor do Grupo Popular e as abstencións do Compromiso que se ten. Ben, no punto 9 de hoxe teremos ao pleno unha moción do Grupo Municipal de Benegar. Unha cuestión de orden, se me permite, normalmente antes de pasar a moción se pregunta se hai moción de urgencia. Isto é o habitual, non sei se nós temos unha moción de urgencia, por eso. A moción de urgencia é antes xusto do turno de robos e preguntas. Acabase de debatir todo o que é a orde do día, a parte de control. Non sei. Digamos que o proceder habitual e costume é de outra maneira, pero non temos problema. Pero a costume é, de feito, que antes de presentar mocións, decía que a costume habitual é antes das mocións presentadas por escrito, presentar as mocións por urgencia, pero se considera que se fai así, faise así, como queiran vostedes. Se habilita a norma, como diu o señor secretario, pois... Deixámoslo para, entendo, o... Justo despois de dar acción de conta das resolucións. Non hai problema ningún, verdad? Vale. Por lo tanto, bueno, no punto 9 é a moción do Grupo Municipal de Benegar relativa á reivindicación do 25N e incremento dos recursos políticos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra a vocera do Benegar. Bueno, e que ben, aquí presentamos unha moción respecto do incremento dos recursos públicos en relación coa conmemoración do 25N. É verdade que é unha pena non poder facer unha declaración institucional, como moitas veces vimos facendo, pero en vista de que non hai ninguna proposta desde o Goberno para facela, pois nos presentamos esta moción ao abeiro establecido na Lei de Administración Local de Galicia, que formula que para o seu debate e aprobación polo Pleno da Corporación a seguinte moción. A exposición de motivos sería que neste 2025 cumprironse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo.
contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que as sofren. Desde entón, grazas á presión de mobilización feminista e o esforzo de distintos colectivos, tamén no nacionalismo galego, houve distintas melloras e puseronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista na Galiza sofre a desidia dun Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Aspectos recollidos na lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito judicial segue arrastrando unha enorme revictimización, falta financiamento e persoal para os fins e en ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avaliaban as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi descansando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servicios. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencia para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Desta maneira, tal como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o BNG tamén, no ano 2024 a Xunta privatizou os centros de crise de 24 horas para atención de violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservicios, moitas delas vinculadas ao Partido Popular como Eulen ou OHL, e os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cúmprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que é a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela, equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide, ademais, coa defensa ultraliberal do baleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servicios públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista, porque é violencia machista tamén privatizar e desmantelar os servicios públicos, e iso resta capacidade na loita pola igualdade contra a violencia machista. No 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe, hai máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai de 2025 houve varios feminicidios e intentos de feminicidios en Galiza.
A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións debemos reaccionar reforzando recursos e servicios públicos. Por este motivo, a Corporación Municipal do Concello de Outes denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos dos sistemas de protección e atención ás vítimas. E así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as movilizacións dos movimentos feministas galegos. En base ao exposto, propónse ao Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas. 1. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co objetivo de reforzar e ampliar a rede galega de CINS, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsando a fixación de ratios mínimas de persoal e favorecendo a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación dos CINS. 3. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para atención ás mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. O segundo acordo sería que o Concello de Outes elabore e poña en marcha as medidas necesarias para dispor dun plan de igualdade interno e un protocolo de acoso interno que contemple todos os parámetros establecidos na lei. Mais nada. Moitas gracias. Ten a palabra o Concello Compromiso Outes. Boas tardes. O Compromiso Outes non pode poñerse de ningún outro lado máis que do lado de quen apoia a loita feminista, porque a violencia machista afecta ao 50%, potencialmente ao 50% da poboación deste país. Creo que non hai tantos problemas que poidan afectar a tanta xente. Entón, como xa a compañera Soledad explicou moi ben o tema, nós, sin máis, dicir que apoiaremos a moción. Moitas gracias. Con respecto a esta moción que acaba de expoñer, o Menegá a nós o que nos entristece, de verdade, é que nun tema tan sensible como este, tan delicado, o Menegá sempre utilice para facer política. Na exposición de motivos da súa moción parece que queren transmitir vostedes que o culpable é o Partido Popular e a Xunta de Galicia. Sen embargo, solamente dan unha pincelada sobre as cuestións das pulseiras antimaltrato e nin nomean a consecuencia de lei si e si do Goberno Central que vostedes apoian. Como nós non queremos tal e como fan ustedes utilizar este tema para facer política, ciñímonos solamente aos acordos e sinalamos que con respecto ao punto 1, a Xunta de Galicia está levando a cabo un plan integral de actuación e renovación do impulso dos CINS en Galicia e incrementouse máis dun 30% o apoio económico. Con respecto ao punto 2 do acordo, onde se solicita ao Concello de Outes se elabora e poña en marcha as medidas necesarias para dispor dun plan de igualdade de protocolo e de acoso interno, indicarle que dentro do Concello de Outes, desde o 1 de agosto de 2025, temos contratado unha técnica de igualdade que está levando a cabo un plan de igualdade que conterá dentro o protocolo de acoso interno. En calquer caso, logo, imos apoiar esta moción porque entendemos que son medidas que se está levando a cabo, pero non antes en dicir que votamos tamén de menos que se inste igualmente ao Goberno Central, como xa temos comentado en outras ocasións, a elaborar un protocolo de actuación común para todas as comunidades autónomas que non foi quen de facelo nin achegou financiamento para o seu mantemento. Nada máis, ten a palabra Mocida de Menegá. Grazas. A mí, primeiro que me entristece moito tamén é que alguén que neste momento se este dedicando á política, como somos vostede ou eu ou todos os que estamos aquí,
digamos que hai algo que non é política e que entristece que este sexa unha cuestión política, porque a política é todo. Desde que nos levantamos pola mañá e encendemos a luz, determina unha decisión política o prezo desa factura de luz. Por lo tanto, todo é política. E, independentemente dos gastos que estea utilizando a Xunta de Galicia para incrementar os recursos, como é ben certo que leva moitos anos dicindo que vai incrementar a partida orzamentaria para poder poñer máis things en sitios que non os hai, o que está claro é que privatiza moitísimo deses servicios. O primeiro que fixo foi xa quitar a Dirección Xeral de Igualdade e separala en dúas secretarías, o sea, violencia por un lado e igualdade por outro. Cando nós creemos que a única maneira de erradicar a violencia é a prevención en igualdade. E esa é outra pata que a Xunta de Galicia, que ten competencias, porque podemos criticar o que queiramos ao Estado, pero o que non podemos é esquecer que as competencias en educación e en sanidade tenas a Xunta de Galicia. Por lo tanto, é a Xunta de Galicia quen ten que favorecer que haxa unha formación en igualdade nos centros educativos, que non hai, e non privatizar servizos como a detención 24 horas ás mulleres víctimas, que é unha obriga que impuso o Estado, pero que a Xunta, en vez de facelo dunha maneira pública, o que fai é privatizalo. O cal estas empresas que se dedican a todo, que tanto che poñen un ascensor, como che fan unha obra, como che entran a unha licitación para os puntos de atención 24 horas de violencia sexual, pois parecenos que non debe facer eso a Xunta. Por eso criticamos a Xunta, porque tamén creemos que as decisións políticas influyen en todos os temas, que haxa máis médicos, que haxa máis recursos, que haxa máis profesores, todo é unha decisión política. Por lo tanto, temos que criticar a Xunta nas súas competencias. Por eso, tamén me alegro que estemos xa elaborando un plan de igualdade interno, porque o Concello tiña un plan de igualdade para a poboación, pero non para o propio Concello, e era obrigatorio para todas aquelas empresas de máis de 50 traballadores, como calquera empresa nós deberíamos ter tido, e tamén o protocolo de acoso, que é obligatorio para en todas as empresas, independentemente dos traballadores que teñen. E grazas a que contratamos con unha subvención da Deputación da Coruña, unha xente de igualdade, está se xa elaborando. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra. Ben, non teño máis nada que medir, simplemente insistir que eu creo que as cousas importantes que se deben instar a todas e cada unha das administracións a pensar por elas. Respecto ao que estamos tratando, vamos proceder logo á votación. Votos a favor? Queda aprobada a moción por unanimidade. Ben, dentro da orden do día, o seguinte punto, o punto 10, trátase da dación de conto das resolucións da alcaldía 2025 da 589 a 776. Non se trata de dación de contas, como poden saber, simplemente dar contas en un lugar adecuado. Creo que agora é o momento do tema de se hai alguma moción de urxencia. Sí, temos unha moción de urxencia, paso agora a darlle unha copia. Unha copia para cada unha. Entendo que está dando receso, non? Sí, ofrecemos un receso. No, claro, bien, pausa. Ben, continuamos, polo tanto, despois deste receso. Temos unha moción de urxencia por parte do Compromiso Outes. Primeiro de nada vamos votar a urxencia.
Sí, a justificación da ausencia, primeiro nada, finimos a pena de ausencia. Sí, efectivamente, bueno, como ustedes ben saben, en data 19 de outubro, é dicir, o luns pasado, foi comunicado este Concello a resolución ditada pola Comisión Federal de Ética e Garantía do PSOE, pola que se ratifica, como xa dixemos antes, a expulsión definitiva e firme do partido político do PSOE do concelleiro don José Antonio Camaño Lestón. Posto que, en primeiro lugar, esa resolución chegou ao Concello o lunes, que foi o día que se convocaron as propias comisións para poder ser informados calquer tema que quixéramos levar a pleno, pois, posto que foi ese mesmo día, non foi posible en ese momento meter este tema na comisión. En segundo lugar, posto que bueno, pues esta expulsión firme implicaba, acorde ao informe de Secretaría, que pues, acto seguido deberíase retirar as competencias ao señor concelleiro Tono Camaño, e posto que non se fixo, polo momento, que nos saibamos, bueno, pois ese é o motivo polo cal traemos aquí esta moción e polo cal entendemos que é urgente. Moitas gracias. Entendo que xa facemos a votación directamente. No. Non sei se... Non sei se non hai intervención na ausencia. Justifica urgencia. Bueno, pues procedemos a votación. Votos a favor da ausencia. Votos en contra. Non se aprova a ausencia. Non se aprova a ausencia, son os votos en contra do PP, os favorables non me dixo dice. Perdón. Ben, no segundo punto do día entramos a rogos e preguntas. En primeiro lugar, temos as preguntas orais do pleno anterior expostas polo BNG. Bueno, no último pleno fixemos unhas preguntas acerca da renovación da página web que éramos nós cando estábamos no goberno e que tiñamos xa preparada xusto antes da moción de censura para publicar e para lanzar. Xa vai máis de medio ano e ainda non sabemos nada, non se actualizou, non se progresou neste sentido. Contestaron o que vostedes consideraron, evidentemente, e nós quedamos con dúbidas porque preguntamos as modificacións que vostedes queren facer van supoñer algún incremento no gasto e teñen algún prazo máis concreto para entrega e a posta en marcha, e se se vai contratar unha nova empresa ou van a continuar co actual en relación tamén co tema do gasto. Moitas gracias. Bueno, pois con respecto a esa pregunta que formulou xa no anterior pleno, seguimos analizando igualmente posibles modificacións da web e de momento non temos ninguna previsión cando se vai a poñer en marcha e non sabemos tampouco se vai, polo tanto, ter máis custo. Hasta que teñamos claras modificacións que queiramos facerlle, non sabemos que custo pode chegar a ter. Se houbera cambios, non valoramos tampouco en ningún momento, desde logo, que se fixera unha nova empresa. Por tanto, primeiro paso a paso, seguimos analizando a web e cando tengamos máis información, pois podrá seguir. Ben, bueno, nada, simplemente comentar que, home, a esta altura non teñen unha previsión, non teñen unha calendarización, non teñen, bueno, pois se chama a gobernar, non ter unha decisión, marcar obxectivos, cumprir prazos, máis que nada porque, bueno, poden estar analizando todo o tempo que queiran, dende logo, é un plazo moi indeterminado, non sei logo que fan, pero dende logo o que están usando é, bueno, pois modésimo, como con todo. Bueno, ese é o seu punto de vista, nós seguimos traballando con o noso criterio, vostedes tiñan o seu, nós temos o noso. Tamén o que podo dicir é que de momento a página do Concello que temos ahora mismo funciona con normalidade, non recibimos nin queixas, nin suxerencias, cambios ao respecto, nada máis por parte do BNG. Entonces, nós seguimos traballando con ela, seguiremos traballando, e cando teñamos noticias, pois xa se traemos sin problema ningún. Moitas gracias. Sigo con a seguinte pregunta, pero bueno, simplemente por puntualizar. A página actual funciona. Seguinte pregunta, por favor. Pero non cumpre co Esquema Nacional de Seguridade. Segundo,
O Servizo Municipal de Lectura dos Contadores de Auga Potable pasou por vez primeira este ano a realizar a empresa ASAP. A canto ascendeu este servizo en concreto? Ben, este ano, ademais de recursos propios por parte do Concello, efectivamente, nun momento determinado, utilizamos a empresa ASAP para facer lectura de contadores. Hai unha estimación de gasto para este traballo de 1.400 euros máis IVA. Non sabemos se se volverán a utilizar en futuras ocasións ou volveremos a tirar de recursos propios. Estamos un poquinho buscando unha mellora no funcionamento e, polo tanto, temos varias opcións, que é o que queremos, e estamos contentos de funcionar moi ben, sin máis. O importe que se está, que polo que pregunta vostede, é de 1.400 euros máis. Ben, quitadas resoltas as preguntas orais do pleno anterior, vamos pasar ás preguntas presentadas polo Grupo Compromiso Outes a través da sede electrónica, cando queira. Sí, bueno, as primeiras preguntas ten que ver co tema que acabamos de tratar de introducir na orden do día mediante a moción de urxencia, é dicir, as consecuencias da expulsión do señor José Antonio Camaño por parte do Grupo Socialista. Bueno, a verdade é que nos extrañou que vostedes non argumentaran cal é a razón pola cal non foi urxente ou non se consideraba urxente, cando outros puntos que proveñen e, digamos, se derivan tamén da mesma comunicación que vostedes, o Concello de Outes recibe o pasado luns, sí que viñeron, sí que se ratificou, por tanto, a súa introducción no punto, na orden do día do... Señor Gonzalo, pode seguir na pregunta? Sí, por suposto, agora, pero simplemente sinalar esa cuestión, non? Que conste nada en calquer caso. Pregunta, visto que con data 19 de outubro de 2025 foi comunicada ao Concello de Outes a resolución con data 16 de outubro de 2025 ditada pola Comisión Federal de Ética e Garantías do Partido Socialista Obreiro Español, pola que se ratifica a expulsión definitiva de dito partido político do concelleiro don José Antonio Camaño Lestón, visto tamén o informe de Secretaría Municipal do 21 de febreiro de 2025, expediente 192/2025, e de conformidade coas limitacións do artigo 73.3 terceiro da Lei de Réxime de Base reguladora, de réxime das bases de réxime local, perdón, e da jurisprudencia da aplicación por todas das sentencias do Tribunal Supremo 1401/2020 de 26 de outubro relativo aos dereitos políticos e económicos dos concelleiros non adscritos, formulamos as seguintes preguntas. Cando vai o señor alcalde retirarlle as competencias delegadas ao concelleiro don José Antonio Camaño Lestón, así como o salario que percibe polas mesmas? Esa é a primeira pregunta. E a segunda pregunta é se coñece o señor alcalde as consecuencias de non actuar conforme ao establecido no informe de Secretaría do 21 de febreiro de 2025. Moitas gracias. Moi ben, pois, con respecto á primeira parte da súa pregunta, hoxe acabase de dar conta do pase do señor Camaño á condición de non adscrito, coas súas consecuencias que suponleva, según a lei, das cales se dou conta no día de hoxe nos puntos correspondentes deste ano, efectivamente. Segundo os servicios jurídicos do Concello, agora temos que darlle audiencia ao señor Camaño e, polo tanto, neste momento non lle podo dar unha data dun acontecemento que non sabemos se vai suceder. Esa é a resposta á primeira pregunta. Respecto á segunda parte da súa pregunta, pensamos que sería mellor a contestar a vostede, señor González, que, por certo, foi que no pleno do 26 de maio do ano 2022 donde fixo unha proposta donde se ratificase no pleno unha prórroga feita polo contrato de servicios SAF, que levaba asociado un informe tamén de Secretaría que dicía de facer esa prórroga, recorda, era un acto nulo de pleno dereito, e vostede o que fixo foi desoír o contido dese informe, dicindo, según consta na ata de dito pleno, palabras textuais, nós estamos contentos co traballo da Secretaría, pero non estamos de acordo co contido deste informe. Ese é o que dicía vostede. Discrepamos e respetamos o seu criterio, pero consideramos que o contido, como tamén aparece no informe do asesor xurídico,
non é de todo correcto. Esas son palabras textuais súas. Entonces, se estas son as súas palabras, polo tanto, vostede saberá se non actuar conforme establecido nun informe de secretaría lle trouxe a vostede alguna consecuencia. Por tanto, o que xa pasou a experiencia de actuar en contra dun informe de secretaría, señor González, entonces entendemos que serán as mesmas consecuencias fago o anterior alcalde ou fago outro calquera. Sí, por suposto. Bueno, non nos aclara vostede se lle vai retirar as competencias ao señor Camaño, señor Cano. Non nos aclara, esa está usted tardando, eu creo, en retirarlas. O informe da señora secretaria, como ben se dixo aquí, é un informe moi clariño. Nós creemos que non há lugar a que o señor Camaño siga formando parte do goberno. Entendemos que vostedes terán pois, bueno, pois as súas circunstancias que ao mellor non pois clarifican a decisión que vayan a tomar, pero esas circunstancias son produto dunha decisión que vostedes tomaron que non é unha decisión calquera, non é unha decisión que se toma do día a día do Concello. Foi a primeira moción de censura que se presentou neste Concello, por menos en tempos de democracia, nada máis e nada menos que un concelleiro trans. E vostede, agora que acaba de tener a colación que efectivamente nos tiñamos un informe de secretaria indicando que un punto que era a renovación do contrato do SAP pois non era acorde á normativa e nos viemos ao pleno a ratificar que sí que poderíamos continuar ese contrato. Por qué? Porque era un ben superior. O ben superior é que a xente maior estivera atendido e seguira tendo ese servicio, servicios de axuda no fogar. E mire, chegar ao goberno coa axuda dun concelleiro tránsfuga, eso non é un ben superior para nada. Eso é interese propio, partidista, e presas, como xa lle dixen no seu momento na moción de censura. Presas que van a retratar para sempre. Presas que vostedes tiveron e que agora ten consecuencias. E, evidentemente, como vostede tamén pode entender, e como xa saben, pois nós imos a facer todo o que está na nosa man para que esta situación, para que haxa un mínimo de justicia e de dignidade nesta situación que vostedes e o señor Camaño crean. Moitas gracias. Ben, nada máis que, como ben este di, accedemos ao goberno con unha moción de censura, unha figura legal, legítima, e, polo tanto, agora, con respecto á resposta que vostede parece que non quere entender, evidentemente, estamos indicando que estamos en máis dos servicios jurídicos e eu creo que a resposta está máis que feita. Seguinte pregunta. Somos coñecedores dende fai uns meses de que a empresa que estaba realizando a obra da Praza do Concello dou en quebra, xusto antes de poder rematar pequenos detalles que faltaban para facer entrega da obra. Parécenos que a cidadanía leva xa demasiado tempo sen poder usar nin disfrutar desta infraestructura pública e por iso formulamos as seguintes preguntas. Cales son os motivos polos que a Praza do Concello non está disponible para uso e desfrute dos veciños e teñen vostedes unha data prevista para abrir esta infraestructura ao público? Moitas gracias. Bueno, a Praza do Concello, evidentemente, está sin abrir ao público porque, de momento, non está recepcionada. Como vostedes deberían saber, porque isto sucedeu durante o seu mandato, esta obra foi licitada polo... non foi licitada, perdón, polo Concello de Outes, senón que polo Concello de Noia, en nome da RD Ría de Muros e Noia, que é a promotora da actuación, polo que tanto a resolución deste asunto non depende directamente do Concello de Outes. De calquera maneira, o certo é que desde o minuto 1 interesámonos pola situación desta obra, tendo reunións tanto co director de obra como os responsables da RD, e nos informaron que, bueno, resumo, en primeiro lugar, que estamos ante un proxecto recortado, iso quero dicir que do proxecto inicial foron retiradas partidas tales como instalación eléctrica, instalación de rego, recollida de augas enloxado a zona de acceso á plaza, onde se encontra a estatua do poeta Añón, e máis a reparación da pavimentación do vial de acceso rodado. Iso foi o primeiro que nos contaron, que había recortes importantes na obra. En segundo lugar, informarnos tamén dos defectos de execución, sobre todo en sardinería, barandillas, rejillas ou sillas,
e o pavimento central do suelo de cemento, que nós consideramos todos estas que non son pequenos detalles. Como vostedes chaman na introducción desta pregunta, ademais de coñecer a suspensión de pagos da empresa adxudicataria. Está en suspensión de pagos, entonces, bueno, complica as cousas. A partir desta situación descrita, fixamos todo o que estaba nas nosas mans, como ben, pois cerrouse a obra en condicións, cortouse a erva cando non o permitiron, e a última noticia que temos é que se está intentando incautar a garantía depositada para poder realizar as actuacións imprescindibles para poder utilizar a plaza con seguridade e, sobre todo, recepcionar a obra. Non sei se querem preguntar máis. Bueno, alegra-nos saber que se está intentando incautar a fianza, pero bueno, pedimos que por favor traten de que isto se acelere e que se poida disfrutar da plaza canto antes. Desde logo, nos o digo, desde o minuto 1 levamos traballando neste proxecto, pero bueno, que non depende de nós directamente, como vostedes saben, nada máis. Non sei se... Vamos dar paso ás preguntas por escrito do Grupo BNG. En febreiro deste mesmo ano, o noso goberno deixaba preparada a primeira vivenda pública municipal, cita na Escola do Bosque. Xa se aprobaran as ordenanzas pertinentes para poder sacala a concurso e que houbera alguén que pudera ir a vivir ali. Xa foi preguntado isto en pleno anterior e comentaron que faltaban algúns mobles e que estaban tamén mercandos para poder abrila canto antes. A nosa pregunta é por que pasa agora, por que non empeza a abrirse xa o proceso para que alguén poda alugar esta vivenda e darlle por fin o uso para o que nos solicitamos a subvención e como aprobamos aquelas ordenanzas, que se sabe cal é o momento en que se pode xa poñer en alugueiro. Este goberno, como ben sabe, constituíse a finais de marzo, cando se estaba efectuando unha obra na rúa que dá acceso a ese edificio e que finalizou ben entrado o verán, polo que non nos parecía o momento máis aceitado para cometer esa actuación. Ademais, para facer o proceso de adxudicación, fai falta un concurso de servicios de intervención, fai falta os servicios de intervención a secretaría, como vostedes ben saben, ten un gran volumen de expedientes, polo que en canto se poida acometeremos esa labor e desde logo esperamos que sexa o antes posible, o máis pronto posible. A seguinte pregunta, como xa dixemos no seu momento e seguimos confirmando a cada paso que dan, a vostedes o único que lles interesou desde o primeiro momento é o poder polo poder. A moción de censura que vostedes presentaron no noso Concello é unha plantilla que reutilizaron hai escasas semanas en Ribeira. As mesmas palabras, expresións, poderemos dicir argumentos que son excusas xenéricas nos dous concellos, palabra por palabra, case 5 minutos enteros que se replican case a perfección. E as nosas preguntas son: quen lle redactou a moción de censura e quen foi o promotor? Moitas gracias. Bueno, resposta sencilla, non a redactou ninguén. Non a redactou ninguén. Foi redactada polo conxunto dos membros do actual grupo de goberno que vostede ten diante. De todos modos, vindo de vostedes, entendemos a pregunta perfectamente, porque de copias e plantillas seguramente saben máis vostedes que nós, como se pode desprender do episodio do diseño da imaxe corporativa deste Concello, tan similar, por decirlo de alguma maneira, ao Concello de Pontevedra. Entendo que de plantillas entenden máis vostedes. En canto a quen foi o promotor da moción de censura, dicir únicamente que a nós parecenos que vostedes non quixeron entender nada do contido argumental da moción. Desde logo que non. Pero pensábamos que tiñan claro que eran os promotores dela. Pero porque non saben, os promotores desa moción de censura somos os firmantes da mesma. Se non a veu, os firmantes da mesma, é dicir, os membros deste actual goberno municipal. O tema é sumamente claro. Non sei que dudes lles sube.
consello. A verdade é que é curioso, non? A mellor tiña que fazer outra pregunta. Si é verdade que eso, vindo de vostedes, é moi dubidoso, se é verdade que adelataron vostedes, habría que preguntar se aquí lle pasaron ao papios de Ribeira e vostedes o que están é chamando aos seus compañeros do Partido Popular de Ribeira uns inútiles que lle collen a súa moción de censura, é dicir, é que é pasmoso, sinceramente, que vostedes queiran vir aquí a negar a realidade. Eu non sei se vostedes viron a comunicación que fixemos ante o BNG, pero, bueno, ante as probas, palabras sobran, quero dicir. Vostedes presentaron unha moción de censura que é xenérica, que evidentemente, como xa dixemos no seu momento, non responde á realidade política deste Concello. O único que din son mensaxes baleiras que non van á realidade dos feitos, nin van á realidade política do Concello que vivíamos naquele momento, e, polo tanto, o que demostraron e o que demostran con esta vergonza, porque é unha vergonza, sinceramente, é que a vostedes o Concello de Outes importa-lles pouco. Porque se realmente lles importara, teríanse molestado en argumentar seriamente a moción de censura. Si realmente houbera un motivo para facer esa moción de censura, que vostedes saben perfectamente que non hai máis alá dos seus intereses. E é unha mágoa que veñan aquí, vostedes, como goberno de Outes, e en concreto vostedes, como actual alcalde deste Concello, a tomarnos o pelo. E non digo a tomar o pelo aos concelleiros do BNG, eu digo a tomar o pelo a veciñanza, porque todos temos ollos e oídos para contrastar a realidade. E vostede poderá dicir o que queira, pero onde logo os chascarrillos hai que contar un poquinho máis de alegría. Vou dar a oportunidade, por favor, que retire as palabras que pon no noso nome, chamarle inútiles a nadie. Parecenos unha falta de respeto. Eu creo que debería de retirar esas palabras. Porque nós non dixemos, nin lle chamamos inútiles a nada. Entón, por favor, retrátese das palabras. Bueno, se vostede quer centrar a cuestión nesa palabra, pois eu non teño ningún problema, podemos dicir que vostedes, bueno, pensarán o que pensen, pero dende logo deixan en moi mal lugar aos seus compañeros do Partido Popular dicindo retiras ou non a retiras. Estou dicindo que sí, que non hai ningún problema, pero deixan en moi mal lugar aos seus compañeros do Partido Popular de Ribeira. Non sei se ten algo a dicir algo do que lle comentei a parte desa cuestión. Señor Núñez, eu dou resposta no Concello de Outes a respostas do Grupo Municipal de Outes. E, por favor, trate con respeto as palabras que está utilizando, porque nós non mencionamos ni chamamos nada a ninguén. Por favor, compórtese. Xa retirei eso da cuestión, se vostede quere atender algo da cuestión, que doi aclarar a resposta. Sí, non, estou dicindo. Seguinte pregunta. Vostede, bueno, permíteme preguntar, porque vostede non foi a cuestión do que lle comentei, non quere dicir nada ao respecto do que lle dixen. Eu creo que xa foi contestada sobradamente. Se quere seguir buscando crispación onde non hai, siga, pero non lle vou permitir. Por lo tanto, siguiente pregunta, por favor. Vou pasar agora a seguinte pregunta, pero desde logo vostede, bueno, en fin, nós non buscamos en ningún momento crispación, só falamos. Sí, siguiente pregunta. Salvo agora, se me permite. Estou lle permitindo. Vale, déame 5 segundos. Esa é a seguinte pregunta. Como dicía, nós non buscamos en ningún momento crispación. Nos damos os datos que temos. Quero a seguinte pregunta. Sí, damos os datos que temos e intentamos, arroxar, que sí, arroxar a realidade de outros. Xa non se queda. Ben, a seguinte pregunta, eso que non lle gustou anterior, o lunes da semana pasada abriu o prazo para gastar os bonos Mercanavila, promovidos pola Deputación da Coruña. No Concello de Outes temos 12 establecementos adheridos a esta campaña de apoio ao comercio local. Quedamos perplexos ao ver que tardaron máis dunha semana en facer unha comunicación pública ao respecto e que unha vez feita non incluíra sequera unha listaxe dos comercios adheridos. Dentro de BNG consideramos que o Concello ten que esforzarse un pouco máis neste sentido e preguntamos se consideran que foi suficiente. Ben, moitas gracias. En primeiro lugar, quixéramos decir que nos parece sorprendente que cuestionen vostedes o papel do Concello na promoción dun programa que pertenece a outra administración, en este caso a Diputación, cando a mesma administración esta administración non tivo contacto con este Concello para informarnos da mesma nin para establecer un plan de cooperación dirixido á promoción da campaña. Ainda así, cando saiu no BOC do 3 de outubro, a
as bases da mesma, dende o Servicio de Desenvolvemento Local fixos unha publicación onde se informaba ao respecto, o 3 de outubro, o mismo día que saleu a publicación. E máis tarde se publicou no Facebook do Concello información sobre o tema. Por certo, os comercios adheridos figuraban tamén no vídeo tutorial sobre o funcionamento do bono que se incluía na publicación. Eu creo que se fixo unha boa labor, sí. Creo que non entenderon o contido da nosa pregunta. Nos non falamos do Servicio de Desenvolvemento Local, falamos da cuestión de comunicación política do Concello de Outes e entendemos non na difusión previa para que os comercios se apunten, que efectivamente a responsabilidade desta área, senón da difusión pública para incentivar que os veciños merquen no comercio local, aproveitando, como é neste caso, unha campaña da Deputación da Coruña, como pode ser unha campaña de calquera outra entidade que tivera ben levar adiante unha iniciativa que nós entendemos que é positiva justamente para promover a economía local. Entendemos que para nós é insuficiente justamente esta segunda parte do que falaba. A difusión que nos concellos lindeiros, Noia, Muros, foi radicalmente distinta e moito mellor, con un impacto moito máis amplo nas redes e, por tanto, un alcance maior aos veciños para que puderan facer gasto nos seus concellos. Non ten nada que añadir, creo que lo expliquei suficientemente. Non sei se queren añadir unha cosa máis. Siguiente pregunta. Sí, eu quería preguntar ao respecto dos obradoiros de elaboración de San Cosmeiros que se viñan facendo nos últimos anos no noso concello co fin de preservar e promover ese patrimonio inmaterial municipal que é singular do noso concello. Antes anunciabanse as datas normalmente cando se acababa o catálogo de actividades culturais e deportivas en setembro, non os vimos, queríamos saber se pensa eliminar esta actividade, se van a anunciarlo máis tarde. Ben, pois, con respecto á pregunta que formula, pois non, o noso goberno non vai eliminar esta actividade. De feito, como se dixen antes, non imos eliminala, senón que estamos intentando mellorar e aumentar o seu alcance. Está previsto o seu comenzo para primeiros de ano, cando se teña un poquinho máis de concreción das datas, faremoslo saber. Ben, xa vai un ano dende que aprobamos a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal para crear o novo Parque Empresarial de Outes, onde podamos dotar de solo industrial as empresas e emprendedoras do noso concello. A día de hoxe, aínda non recibimos ninguna convocatoria da Comisión Especial nin ningún avance informativo do estado deste trámite. En que estado, preguntamos, se atopa e cando foi a última xestión que fixo o seu goberno neste sentido e cando procederán cunha convocatoria para analizarmos a documentación actual. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, aclarar, na súa exposición fala de que se aprobou a modificación do TESON, pero o que se aprobou ata agora foi a aprobación provisional. Dito isto, e respecto á súa pregunta, como vostedes deberían de saber, despois desta aprobación provisional, o seguinte paso era solicitar un informe a costas do Estado, o cal estaba feito polo seu goberno, e a finales do pasado mes de maio recibimos un informe desfavorable por parte de costas do Estado en contestación á solicituda feita por vostedes. A partir de aí, o equipo redactor estudiou a petición deste grupo de goberno, o equipo redactor estudiou ese informe desfavorable. Despois de telo analizado, encontrámonos nunha situación de proceso de transferencia de competencias que houve entre costas do Estado e a Xunta de Galicia, polo que o equipo redactor, despois de facer distintas consultas, non tivo unha resposta sobre a quen lle correspondían as competencias sobre os planeamentos. Ben, recentemente informáronos que as competencias en materia de autorización de obras dependen da Xunta de Galicia, pero as competencias de planeamento seguen a ser competencias do Estado. Neste momento estáse xestionando unha xuntanza con responsables de costas do Estado e o equipo redactor para aclarar os puntos sobre este informe desfavorable que ten que ver cos porcentaxes de edificabilidade. Despois de que o equipo redactor teña esa reunión con responsables de costas para ver as posibles vías, para poder subsanar ou non as deficiencias reflexadas en dito informe desfavorable, poderemos informarles dos pasos a seguir. Mentras non se manteña esa reunión, non ten sentido convocar ningún tipo de comisión, pero estamos traballando arreo en toda esta cuestión. Ben, grazas unha vez por dar información ao respecto.
Dende logo, tamén lle agradeceríamos, se fora posible, que non sexa a través dunha figura oficial como a Comisión, pois manternos informados, porque entendemos, polo menos para o Negai, entendemos que o compromiso tamén opinará igual. É un tema sensible que nos interesa, que nos importa e nos gustaría que nos mantiveran máis informados deste respecto de calquera novidade que poida haber. Sigo. Siguiente pregunta. No proxecto de orzamentos que deixamos de aprobar antes da moción de censura, deixamos unha partida de 20.000 euros para obras en cultura que se llegan a empregar, non temos previsión de empregalos, casi íntegramente no cambio de coberta da Escola de Música Municipal. Temos proxecto, había unha rotación de crédito de feito, e estamos a rematar o ano e evidentemente nos albisca o comezo desta obra. Esa é unha actuación que nos consideramos necesaria e urgente, e polo tanto preguntamos se é que pensan deixar apartada no Peixón. Non pensamos de ninguna forma deixala no Peixón porque é necesaria cometer esa obra. Estamos facendo as xestións necesarias para cometer esa obra canto antes, pero despois de visitar as instalacións parecenos que a actuación debería ser algo máis completa e estamos buscando máis financiamento para cometer esta obra de forma máis global, de xeito que as arcas municipais tamén non se resintan ou que se resintan o menos posible. A ver se conseguimos apoio de outras administracións para poder levar a cabo esta obra. En eso estamos. Desde logo parece positivo que busquen apelo de outras administracións e que evidentemente queiran facer máis. Nos entendemos que esta era a primeira fase con unha serie de actuacións que había que desenvolver neste edificio, e ademais entendemos que era urgente porque, un pouco máis achable dentro, me refiero, hai unhas frustracións moi serias neste edificio e, pues lamento coñecer que vamos a pasar un inverno máis nestas situacións tan precarias, a dar do que o ano que ven, por fin, podamos ver completada esta actuación. A seguinte pregunta é que na Horta do Muiño se talaron alo menos 2 castiñeiros que nos teñamos detectado, autóctonos, nos que se instalaron as mesas de madeira durante o San Cristóbal, e gostaríamos saber por que motivo se talaron e se non se pensa facer volver a plantar. Porque se talaron? Sorpréndenos moito outra vez que vostedes se preocupen pola tala de árboles. Sinceramente, moito. Despois do currículo, nesta materia que acumularon vostedes ao seu paso polo goberno, un exemplo está aquí detrás de nós, coa tala de 2 árboles centenarios en perfecto estado de saúde. En contestación directa á súa pregunta, queremos dicirle que os 2 castiñeiros talados na Horta do Muiño no mes de xullo foi por un tema de seguridade. Xa que os mesmos estaban secos desde facía tamén bastante tempo, unha pena que non se hubieran dado conta antes, con varias ramas en períodos de queira, pero xa, por se alguén ponía en dúbida o proceder da súa tala, documentamos gráficamente o seu estado, enseño que están fotos, 2 árboles secos, podres, que producían un risco para a seguridade da xente máis cando iban a haber un evento como iba a haber no Concello de Outes. En canto á segunda parte da súa pregunta e contestación, é que sí, pensamos facer replanteo destas e ademais outros árboles que secaron anteriormente, tempo a tempo. Alegrame escoitar que van a volver a plantarlos e, dende logo, entendemos que se efectivamente se poñía un risco para as persoas, foi unha decisión acertada, como foi noutros momentos decisións semellantes. E, dende logo, que vostedes fagan gala dun historial de tala de árboles cando foi o seu partido o que talou toda a Avenida de Compostela, non sei se tiña previsto, creo que sí, talar todas as árboles da Avenida de Fisterra o día que se execute por fin esa obra do Afatazai, pois, dende logo, ten tela o asunto, non? Dende logo, vostedes pretenden estirar un mito que non é a realidade. O goberno anterior o que facía era talar árboles invasoras, replantar, e feito, a través do proxecto Terrenatur, replantar os pisos unha plantación masiva nos cauces dos Lleutíns, que vostedes deberían coñecer tamén, por certo. E, sinceramente, eu creo que esta pregunta era bastante aséptica, simplemente nos interesamos pola orixe das súas decisións e alegranos ter obtido información ao respecto e tamén ese avance de que van a volver a plantar. Nada máis. Segunda pregunta. Seguinte pregunta, o alumeado de Nadal e festivo que nós deixamos mercado desde a moción de censura, justamente co objetivo de aforrar
evitar gastos ou aumentar gastos en alugueres no futuro, estivo durante meses pendurado na Horta do Muiño despois das festas do verano. E nos preguntamos se parecen que este é o xeito de preservar o material municipal. Ben, con respecto a esta pregunta, vendo a introducción, creemos que xa lle queda claro a todo o mundo o seu gran logro de deixar marcadas unhas tiras de luces LED. Seguindo a ler a mesma exposición, onde din que quedaron penduradas durante meses, nós estamos seguros que se afirmaron será certa, porque as luces instalaronse na Horta do Muiño alá polo 20 de xullo, foron utilizadas os primeiros días de agosto para as festas dos callos tamén, e decideuse que quedaran ali ata mediados de setembro por se foran necesarias para calquer outro evento. Finalmente foron retiradas a finales de setembro, polo que dudamos que se chegaran a estar 2 meses penduradas, pero bueno. Nós entendemos tamén que as luces de Nadal e festivos son para usar, para darlle uso, e non para estar guardadas nunha caixa. Iso entendemos, ese é o noso punto de vista. E con respecto a se nos parece este un bo xeito de preservar o material municipal, parecemos que usar os bens municipais nasqueles usos para os que foron destinados é a maneira correcta de proceder, desde logo sí. Mellor sería para todos que cando estiveran no goberno se preocuparan tamén vostedes de darlle uso adecuado á maquinaria que deixou o anterior goberno, por certo, anterior a vostedes, e non deixaras durante anos, non meses, anos, a intemperie, ata o punto de que a día de hoxe temos unha desbrozadora de brazo en estado inservible e irrecuperable. Tenemos a foto, porque a mí non saben nin que existe. Isto é o que, o uso que daban vostedes á maquinaria. Entonces, se vale a resposta, evidentemente sí, que nos parece que demos un uso aceitado ás luces. Ben, pasamos, polo tanto, a preguntas orais, non sei se queren formular alguna. Sí, unha pregunta. En relación á retirada de competencias, eventual retirada de competencias, o concelleiro non ha escrito, sinalou vostede que iba a recabar informes jurídicos, preguntámoslle se eses informes van ser informes externos ou informes aos servizos jurídicos do Concello, e aproveito, que antes non me acordei, para anunciar que, pois é preciso, nós temos acordado co responsable do Partido Socialista recabar informes sobre este tema, tanto aos servizos jurídicos da Deputación da Coruña como aos do Ministerio da Función Pública, porque creemos que ten máxima relevancia non só para o Concello de Oute, senón para moitos outros concellos, dada a situación que se está creando de mercadeo da política local en Galicia. Gracias. Moitas gracias. Non sei se formula unha pregunta. Sí, temos unha pregunta oral, xa que hoxe fomos coñecedores de que se avisou de mala maneira ás usuarias un mes logo de dar comezo da cancelación da actividade de deportes de raqueta. No BNG entendemos que esta non é a maneira correcta de proceder e a nosa unha improvisación que consideramos inaceptable por parte do Goberno. Preguntamos de confirmarse por que tomaron esta decisión, porque o fan un mes despois de dar comezo da actividade e se parecen que é o xeito aceitado de proceder. Moitas gracias. Vamos proceder á quenda de robos. Se queren facer algún robo, os do Grupo Compromiso, os de BNG, queren facer algún robo. Un oral. Sí. Temos un robo oral. Non só temos logos con luces de nada, podo asegurar. Pero bueno, alegro-me que recoñecera que fora animidade. En fin, logo das accións emprendidas polo noso goberno, fomos coñecedores de que finalmente a Consellería de Patrimonio aceptou restaurar e decentar o busto de Sabardes. Esta é unha peza de incalculable valor, xa que é único no seu estilo e estado de conservación, e dota, creemos nós, de identidade histórica ao noso concello, xa que é unha imaxe dos primeiros habitantes destas terras.
e, polo tanto, bueno, a nosa intención, cando iniciamos estes trámites coa Consellería, pois era justamente elaborar, preparala e elaborar unha exposición con todas as medidas de seguridade, evidentemente, porque é unha peza de gran valor, e de preservación do ben, para que a veciñanza, quen se quixera chegar, pudera coñecer de primeira man esta peza patrimonial tan relevante. Por tanto, rogamos que o Goberno leve adiante esta iniciativa. Nada máis. Ben, moitas gracias. Damos por rematado o pleno do día de hoxe. Por lo tanto, levantamos a sesión. Moitas gracias.